Centos de pasaxeiros quedaron hoxe tirados por mor da folga de autobuses na provincia da Coruña. Os piquetes impediron case totalmente a circulación do transporte interurbano nas cidades da Coruña, Santiago e Ferrol, incluídos os servizos mínimos. Todo isto en plena ponte da Constitución. Bruxelas non financiará o tramo que conecta Galicia ao corredor de hidróxeno verde. A Comisión Europea deixa fora o treito Zamora-Guitiriz ou non consideralo prioritario. Si recibirá fondos a interconexión eléctrica entre Galicia e o norte de Portugal. Investigan se o gromo de peste porcina de Cataluña se orixinou nun laboratorio. Os Mossos de Escuadra e a Garda Civil xa están recadando datos. O centro de investigación que está baixo sospeita está nas proximidades da zona afectada. Xornada pasada por auga en toda Galicia que non acabou cas ganas de prender as luces de Nadal de moitas das nosas cidades. Pontevedra, Lugo e Ourense acenderon hoxe a decoración urbana, nalgúns dos casos o acubillo dun toldo, e deron comezo oficialmente os festexos. Boas noites. Primeira das 4 xornadas de folga convocadas para este mes no transporte interurbano na provincia da Coruña. Centos de viaxeiros quedaron tirados nas estacións coincidindo ca operación saída da ponte. Os sindicatos falan de éxito de seguimento, Patricia. Sí, o paro foi total, tanto aquí en Santiago como en cidades como Ferrol ou a Coruña. Durante ata media mañá non circulou ningún autobús interurbano, nin sequera os servizos mínimos que se foron incorporando paulatinamente a medida que avanzaba a xornada. Uns servizos mínimos que a Xunta di que se cumpriron nun 76%, no caso do transporte escolar no 59%, no caso do resto das liñas. Os transportistas piden que se actualice o convenio colectivo con melloras nas condicións laborais e melloras salariais tamén. Convocan máis xornadas de folga para os próximos días 12, 15 e 19. Os viaxeiros de primeira hora non conseguiron saír das estacións de autobuses. Os piquetes impediron a circulación incluso dos servizos mínimos, tanto na Coruña como en Ferrol como en Santiago. Estuvamos esperando que salieran buses desde aquí para Ribeira ou así, para chegar a Rianxo. Desde que levamos aquí ainda non saiu ningún bus. Yo iba asada, que siempre lo cojo por ahí, pero tiene pinta de que nada, hoy no toca. A folga afectoulles a todos os servizos interurbanos da provincia da Coruña. Nas cidades de Ferrol e de Santiago tamén pararon os autobuses urbanos. Había, pero non sabía que tardaba tanto, que había os servicios mínimos que non hai. Porque aquí levamos máis de 2 horas aquí, já vim 2 veces aquí. Os traballadores do sector piden unha actualización do convenio colectivo con melloras nas condicións de traballo e nos salarios. A proposta única que hai é un 1,2% de subida neste ano, que é absolutamente inasumible e que entendemos que é un insulto que nos lanza directamente ao conflito. Hai xente que está facendo 14 e 15 horas e que non hai tempo prácticamente nin para dormir. Esa xente ao día seguinte ten que volver a coller un autobús, volver a levar transporte escolar. É imposible poder conciliar, é imposible ter unha relación ca túa familia, etcétera, e así non se vai a ningún lado. Para este mes teñen convocadas 3 novas xornadas de folga e non descartan un paro indefinido despois do Nadal. A Comisión Europea négalle financiamento ao tramo galego do corredor de hidróxeno. Non o considera un proxecto prioritario. Bruxelas, María Calvo. Sí, segundo puido confirmar a Televisión de Galicia, Bruxelas deixa fora o treito Zamora-Guitiriz, extensible ata a Coruña da lista de proxectos de interese común, polo que ese hidroducto fundamental para conectar Galicia co corredor peninsular de hidróxeno non recibirá axudas comunitarias. Argumentan que o tramo non cumpre con certos requisitos técnicos ou de viabilidade necesarios para acceder á financiación. As obras que si recibirán apoio europeo son as da interconexión eléctrica entre Galicia e o norte de Portugal, clave para o reforzo da capacidade e a seguridade do suministro, co obxectivo de evitar futuros apagóns. Continuamos en Bruxelas porque este 2025 que estamos a piques de rematar vai camiño de ser o ano con máis superficie queimada en Europa polos incendios dende que hai rexistros, María. Sí, este ano rexistráronse máis de 7.200 incendios que queimaron máis dun 1.033.000 hectáreas no territorio da Unión, o que supón o dobre da superficie afectada no 2024. Uns lumes que foron evolucionando a características extremas, tempadas máis longas, veráns moi secos e vagas de calor persistentes que favorecen uns incendios cunha propagación máis rápida e tamén con maior intensidade. Un patrón que dende Bruxelas asegura
aseguran vai ser máis habitual debido ao cambio climático. Ademais, estos graves incendios forestais tamén teñen impacto nas emisións atmosféricas. España acadou emisións récord en tan só unha semana a mediados do pasado mes de agosto. Precisamente os efectivos que traballaron contra o lume este verán en Ourense recibiron hoxe o recoñecemento das agrupacións de protección civil da provincia. Coincidindo co Día Internacional dos Voluntarios, foron condecorados equipos que traballaron durante días e sen descanso para protexer persoas e bens das lapas. Entre os máis ovacionados, os voluntarios de Verín, que rescataron os brigadistas feridos no incendio de Oimbra en agosto. O presidente da Xunta destacou a profesionalidade e entrega de todos eles. A loita contra o tráfico de drogas é un dos grandes retos das forzas de seguridade do Estado. Un dos puntos máis quentes é a zona do Estreito, onde os narcos utilizan lanchas que lles permiten cruzar dende África en só 15 minutos. As patrulleiras de última xeración para facerlles fronte fabrícanse en Galicia. É a interceptora da súa clase máis rápida do mundo, capaz de acadar unha velocidade de ata 60 nós para combater o tráfico e o crime organizado nas costas españolas. O seu casco de aluminio compacto faina resistente ás arremetidas perpetradas polos buques ilegais. Son melloras de todo tipo, pero sobre todo enfocadas a la seguridade dos ocupantes, ¿no? A patrulleira foi construída nun estaleiro da ría de Vigo, en Moaña. A Río Antas é a sexta lancha que se fabrica nestas instalacións destinada ao Servizo Marítimo da Garda Civil para intensificar os labores de vigilancia e control marítimo. O mellor do programa é que de cada unidade a seguinte sempre estivemos facendo melloras sustanciais ao principio de todo e menos sustanciais nas últimas. Vimos decir que cada vez é máis difícil mellorar, non? As dúas unidades restantes do contrato xa están en fase de construcción no estaleiro e serán entregadas nos próximos meses. Máis de 33.000 nenos de entre 6 meses e 11 anos están convocados para vacinarse da gripe. Nos hospitais comarcais vacináronse esta tarde e no resto tamén durante o día de mañá. O conselleiro de Sanidade fixe un chamamento para que a poboación infantil aproveite esta convocatoria extraordinaria. Ata agora só se vacinaron a metade dos nenos galegos. Galicia é a primeira comunidade autónoma que vai ofrecer na súa sanidade pública a protonterapia como tratamento para o cancro. É un tipo de radioterapia avanzada, moi precisa e pouco tóxica que ata hai ben pouco só se podía recibir no estranxeiro. O programa No Foco, que se emite mañá a partir das 3:25 da tarde, vai profundizar nos seus beneficios e avanzará, ademais, como vai funcionar o Centro de Protonterapia de Galicia, o primeiro que se vai poñer en marcha no Servizo Público Sanitario de España. O PSOE admite que non estivo á altura o non apoiar as mulleres que denunciaron a Paco Salazar. O partido acaba de recoñecelo nun comunicado interno remitido a membros da Executiva Federal. O PSOE tamén suspendeu hoxe de militancia o líder de Torremolinos investigado pola Fiscalía por un presunto delito de acoso sexual dunha militante. Actuouse tarde. Tenemos que acelerar los procedimientos. E mal. Tenemos que acompañar de una forma más eficaz para que ellas se sientan arropadas por nuestro partido. O PSOE entrou a culpa no caso Salazar e do líder socialista de Torremolinos. A este acaba de suspender o de militancia e abrirlle un expediente disciplinario despois de que a Fiscalía abrira unha investigación por un presunto acoso sexual a unha militante. A vítima denunciou ano pasado polas canles internas do PSOE mensaxes como estas. Segue sen respostas. As denuncias por acoso se han tapado. No caso Salazar, o partido aínda non decidiu se levar as denuncias á Fiscalía como lle piden distintas voces. Primeiro, o Comité Antiacoso vai acelerar a redacción do informe e despois valorará os seguintes pasos. Plena confianza en que el Partido Socialista va a actuar y está actuando y va a actuar. No PP sinalan a Pedro Sánchez. Los casos lamentables de abuso y de acoso a las mujeres, tanto en el Palacio de la Moncloa como en la sede de Ferraz, del señor Salazar y de quien se lo ha permitido. Pero en Moncloa negan que dependera directamente do presidente do goberno. Le voy a hacer una última pregunta de... Salazar, home de confianza de Pedro Sánchez, ia ser o sucesor de Santos Cerdán como secretario de organización, pero a idea abortouse porque saíron á luz as denuncias de acoso.
A conselleira do Interior de Valencia, Salomé Pradas, entregou no xulgado que investiga a xestión da DINA as súas conversas co expresidente da Generalitat, Carlos Mazón, e co xefe de gabinete, José Manuel Cuenca. Pradas, que é unha das imputadas, propuxo confinar a poboación e pedir que a xente se desplazara ás zonas altas dos edificios. Cuenca descarta esa posibilidade e indícalle que unha decisión dese tipo é competencia do goberno. A conselleira tamén informa da gravidade da situación na localidade de Utiel, o expresidente Mazón. O foco de peste porcina de Cataluña puido orixinarse nun laboratorio. Tanto Seprona como os Mossos de Escuadra xa o están investigando. As sospeitas apuntan a un centro de investigación situado nas proximidades da zona afectada. Hoxe o Ministerio rexeitou a petición das principais organizacións agrarias de sacrificar todos os porcos das granxas da zona. O embutido en mal estado xa non é o único sospeitoso de causar o gromo de peste porcina en Cataluña. Un informe do Laboratorio de Referencia da Unión Europea constata que a carga xenética do virus que infectou os 13 xabarís mortos non coincide coas cepas que circulan noutros Estados membros, por iso sospeitan que puido escapar dun laboratorio. Todas as olladas están postas no Centro de Investigación en Sanidade Animal de Bellaterra. Está a 1 kilómetro de onde apareceron os primeiros casos, e aínda que os seus responsables din que é imposible, tanto o Seprona, por orde do Ministerio, como os Mossos de Escuadra xa o están investigando. El origen lo sabremos, pero esta prueba no es concluyente. Hay varias opciones abiertas, lo sabemos, lo compartimos, pero no es definitivo, no es concluyente, por lo tanto, pido prudencia. O ministro de Agricultura reuniuse coas principais organizacións agrarias. Planas dixolles que estudan axudas económicas, pero rexeita outra das súas peticións, o sacrificio dos porcos das 39 granxas dos arredores do foco. Para reducir el riesgo, es muy importante para nosotros también vaciar la granja. Y nos han dicho que aquí no pueden habilitar la ayuda correspondiente para indemnizar a estas granjas. Para evitar a expansión do virus, a Generalitat prohibiu as saídas ao monte nos 91 concellos da zona de risco. Aparatoso accidente na AP9 á altura de Cambre. Un coche saltou esta tarde a medianeira nese punto, deu varias voltas de campá e acabou emborcado no sentido oposto da circulación. Male o espectacular do accidente, o condutor conseguiu saír polo seu propio pé do coche. Quedou ferido e tivo que ser trasladado en ambulancia a un hospital da Coruña. Esta que ven é imaxe en directo, outro coche emborcado neste outro accidente que mantén importantes retencións na saída da Coruña pola avenida de Alfonso Molina, punto kilométrico, como ven, 2.3 da saída da cidade. Hai unha persoa ferida. Vemos, como digo, imaxe en directo da cámara de tráfico da DXT dese accidente que se produciu hai apenas uns instantes. E a chuvia intensa condicionou tamén a circulación noutros puntos da rede de estradas de Galicia. En Santiago, por exemplo, houbo varios accidentes con feridos. No periférico chocaron varios coches en cadea e ocasionaron un grande atasco de tráfico. Non moi lonxe dali, unha señora perdeu a consciencia mentres conducía e saíu da vía. Estas imaxes que ven volverán repetirse de novo esta noite. O Concello de Santiago decidiu pechar de novo esta noite o túnel do Hórreo por falta de efectivos da Policía Local na quenda nocturna. Unha decisión que se enmarca no conflito laboral entre o Concello, a Policía Local e os bombeiros da cidade que renuncian a facer horas extraordinarias. É a terceira vez que pecha o túnel nesta semana. Dous irmáns de mediana idade apareceron mortos na súa casa das Barreiras en Ribadeo. Os veciños levaban sen velos varios días e avisaron as autoridades. Os corpos apareceron en 2 pisos distintos da vivenda e, en principio, sen sinais de violencia. Todo parece indicar que levaban varios días mortos. A autopsia determinará as causas destes falecementos. O sea, lo sentimos esta semana que no aparecieron, nos parecía muy raro. Lo habíamos comentado, hablamos con el vecino que fue el que llamó a la policía y bueno, ya se vio lo que pasó. O corpo do neno de 4 anos asasinado en Almería amosa indicios de violencia física e sexual. A nai do cativo e a súa parella están detidos en relación con este caso e pasarán a disposición xudicial mañá. No concello almeriense de La Garrucha seguen aínda impactados polo suceso vivido na noite do mércores ao xoves, cando saltou a alarma pola desaparición dun neno de 4 anos. El que dio el aviso fue el padre biológico del niño, a la Guardia Civil. Se empezó a patear todo lo que es la playa de Vera y de Garrucha hasta que llegamos al límite de Garrucha con Mojaca y por desgracia apareció el niño en un cargadero de minerales que hay antiguamente a la espalda de la gasolinera.
O suceso colleu un aire aínda máis tráxico cando trascendeu que a nai do pequeno podría estar implicada na súa morte. De feito, tanto ela como a súa última parella, da que ten unha orde de afastamento por maltrato, están detidos. La madre tiene 21 años, se encuentra embarazada y pocos datos más. Estamos muy consternados y tristes. A investigación, que de momento está baixo segredo, terá que esclarecer en que medida está implicado o detido, sobre o que pesaba tamén unha orde de afastamento do pequeno por maltratos denunciados cando convivía coa nai. A cidade de Pontevedra xa está oficialmente en tempo de Nadal. Esta tarde acendeuse a iluminación, o que supón o inicio dun extenso programa de ocio para estas festas. Na Praza da Ferrería abriu o poboado de Nadal, co tradicional mercado de artesanía e agasallos. Hai tamén pista de xeo, carpa de xogos e unha tirolina. E de Pontevedra a Ourense, onde esta tarde tamén se inaugurou oficialmente a iluminación do Nadal cun acto público na Praza Maior e cun concerto tributo a Sabina. Haberá propostas musicais e tamén un mercado de Nadal, un poboado natalicio e un tren express na Praza Maior. Onde tamén loce xa o Nadal con todo o seu esplendor é ali en Lugo, Andrea. Sí, en Lugo comezan a ponte festiva con todas as luces do Nadal acesas. O encendido pasado por auga foi esta tarde ás 6:30 aquí na Praza Maior da man de Isidoro Rodríguez, presidente da Academia de Enfermeiros de Galicia e tamén do colectivo folclórico María Castaño. O prato forte deste decorado témolo aquí na Praza Maior xunto co mercado do Nadal, pero son máis dun millón de luces LED as que decoran case 70 rúas e prazas do concello de Lugo. As luces son un dos elementos indispensables na decoración do Nadal, tanto nas rúas como tamén no interior das vivendas. Este ano, as que máis se elevan son as Golden, un tono dourado suave. En canto ás cores na decoración, o verde e o vermello dilúense para crear ambientes máis rústicos. A mesa, a carón da cheminea, está lista para a cea de Noiteboa. Este ano, sobre todo, levase moito o que é o estilo rústico, combinando pois, o que é o verde, o vermello, con motivos que recorden pois, o acebo. Tamén se levan as bolas, canto máis grandes, mellor. As bolas XXL. Isto non é unha bola, pero bueno, un cascabel. Levase sobre todo para poñer así nos árbores, aunque quede exageradamente grande, pero levase moito. En canto ás luces, mellor pequenas, o ton de moda é o denominado Golden, un dourado, pero suave. Tamén hai trucos á hora de colocalas na árbore. A xente tende a colocalas así rodeando, pero non, o máis importante é darlle profundidade. Como damos a profundidade? Pois collendo a luz e metendo a rama para dentro, para fora, para dentro, para fora. Iso dentro dos fogares, porque fora non hai límites para a imaginación, cunha tendencia cada vez máis estendida a iluminar fachadas e xardíns. Por hoxe pódese por o que se queira nos jardíns. Sí que están moi en furor o que son os colores, os amarillos máis cálidos, unhos amarillos fuertes, colores ouro, pero bueno, hai xente que se vai por o multicolor, o sea, hai moita diversidade. O xeo e o frío tamén son inspiradores para ambientar un branco Nadal. Máis tendencias para decorar os nosos fogares, os acuarios que están moi de moda. Nos últimos anos, a súa venda experimentou un aumento como forma de meter tanto cor como vida da natureza dentro da casa. Un acuario na casa é un espectáculo de luz e de vida, un ecosistema que cada vez máis se emprega con fins ornamentais. Para mí es como tener un jardín dentro de las urnas de cristal. Las plantas son naturales, crecen, algunas incluso florecen, tienes que podarlas, replantarlas, abonarlas, lo mismo que si tuvieras un jardín. Entonces, bueno, pues es una opción para los que vivimos en pisos. A cor das plantas, o son da auga e o movimento dos peixes crean unha estampa do máis relaxante, un efecto que incluso corrobora a ciencia. La tranquilidad, el silencio, el movimiento lento, la belleza de los colores, la composición, la tranquilidad de los animales que están en un entorno cómodo y están pues, haciendo su vida bien. E desa vida formamos parte nós, porque os peixes tamén interactúan coas persoas. Ven el movimiento por fuera del acuario y ya ven, pues es Carolina que viene a traerme la comida. Entonces, bueno, pues ahí sí que los ves que te miran y te buscan. Con Nadal ás portas, un acuario non é un regalo que se poida facer sen máis. A constancia e a responsabilidade son imprescindibles. Si quieres tenerlo bien, pues evidentemente tienes que invertir tiempo. No te puede dar pereza, tiene que ser algo que te guste. Si eres constante y te esfuerzas y le dedicas tiempo, pues acabas teniendo unos resultados mejores. Porque con tempo e dedicación, un acuario é un auténtico regalo pros sentidos.
No Centro Hípico de Casas Novas en Arteixo comezou esta tarde ca presenza da presidenta de Inditex, Marta Ortega, e o fundador da compañía, Amancio Ortega, unha nova edición do concurso de saltos internacional. Unha das citas hípicas máis importantes do ano en España. Preto de 60 participantes competirán nas probas de máxima categoría enmarcadas na Copa do Mundo de Saltos que se disputarán este domingo. Al trote non tienes problema, al galope sí que cuesta un poquito máis. Olalla, monitora de equitación, da instruccións a Lucía nunha das súas clases de salto neste centro ecuestre de Carral. Lucía con nosotros llevará 2 años aproximadamente, pero ya montaba de otro sitio desde hace bastante tiempo. Estáse afacendo a un novo cabalo. Son animais con moito corazón, sinten todo. Todo comeza no chamado Pony Club, a pista onde se inician os máis pequenos a partir dos 3 anos. Onde eles aprenden a interactuar cos cabalos, saber dirixilos, saber que son as partes dos cabalos, e cando teñen máis soltura ou xa son un pouco máis grandes, pasan un poquinho máis a outro tipo de cabalo máis grande. A hípica percíbese cada vez menos como un deporte elitista. Unha clase semanal de iniciación rolda aquí os 65 euros ao mes, accesibilidade económica que favorece o aumento da afección. Uns anos pa aquí tamén vemos moitos perfiles de xente que ven a montar por desestresarse ou por desconectar un poquinho de outras cousas que están máis acostumbradas a fazer a diario. Afección na que arrasan as mulleres, na pista 8 amazonas, 4 de doma e outras tantas de salto. É moi bonito cando conectas cun cabalo porque sintes esa como liberdade de montar e está moi guai. Boa parte do alumnado acaba integrándose nos equipos da escola para disputar competicións hípicas. O célebre arquitecto Frank Gehry faleceu aos 96 anos de idade na súa casa de California. O Museo Guggenheim de Bilbao é a súa obra máis recoñecida, a que acabou de confirmalo definitivamente como un dos arquitectos máis importantes a nivel mundial. Tanto a súa construción como os materiais empregados, un exemplo da arquitectura máis vanguardista do século pasado, causáronlle a admiración internacional. En unha noticia de última hora, o xuíz Santiago Pedraz ordena a busca e captura do histórico etarra José Antonio Urruticoechea, alias Josu Ternera. O maxistrado da Audiencia Nacional emitiu unha orde europea de detención no marco de investigación sobre o financiamento da ETA. Nesa causa, o xuíz atribúelle o delicto de dirección de grupo terrorista. Josu Ternera, de 74 anos, vive no País Vasco francés en réxime de liberdade baixo o control xudicial. En 2019 foi detido tras pasar 17 anos escapado. A chamada lúa fría é a última lúa chea de decembro. Este ano vese especialmente luminosa e grande porque orbita máis preto da Terra. De feito, non se repetirá así ata dentro de 18 anos. Deixa imaxes espectaculares en todos os continentes. E da lúa, o luar, un clásico dos venres que hoxe conta cun clásico da música internacional. Albano, hola Galloso. Hola Pablo, aquí estamos traballando na ponte. Isto non había nada esta mañá, todo de hoxe. Ahora vamos a seguir traballando aquí pola noite con obreiros moi cualificados. Albano, que vai cantar un va pensiero con Nuria Lorenzo, a nosa xurado magnífico, non o perdades. Ben Casio dende Portugal, ben Carmen Lemos de Córdoba e os recanteiros e a festa de M3, gran orquesta. Aniversario da estrea de E.T. o extraterrestre, unha das pelis máis emblemáticas da historia do cinema, e un dos relatos que mellor conta o que é a amizade. E iso que nun principio estaba formulada como un filme de terror. Presentáronse 300 nenos ao casting, pero cando chegou Henry Thomas, Spielberg soubo que el sería Elliot. Un rapaz inspirado na infancia do propio Steven Spielberg, marcado pola separación dos seus pais. Con E.T. a inspiración é máis repartida. O Alien sería unha mestura de Einstein, Hemingway e Sandburg. A súa voz puxa unha actriz que fumaba 2 paquetes ao día mesturado con ruidos de mapaches e de nutrias. E, por suposto, o boneco é real, de goma. No ano 82 non había os avances digitais de hoxe. A peli levou 4 Oscars e superou Star Wars en afluencia de espectadores. Pero, sobre todo, deixou unha frase para a posteridade. E.T., a miña casa, teléfono. Boa fin de semana.